Pedímoslle ao Bloque Nacionalista Galego que deixen de politizar a educación, que saquen as súas mans da educación galega, dos rapaces e rapazas que acuden cada día ás súas clases. A manifestación que vai haber mañán en Santiago sobre a educación non é unha manifestación espontánea da cidadanía galega que teña dificultades no ámbito da educación, non, é unha manifestación absolutamente politizada, manipulada, convocada e organizada e pagada polo Bloque Nacionalista Galego e o seu sindicato afín a Ciga Ensino. Vimos como estes días poñían en marcha unha rede de autobuses para que a xente acuda a eles e tamén estamos vendo como enviaron unha carta aos pais e nais de como se vai organizar esa manifestación, pois con un sistema de orden propio de un sistema comunista, con persoas do Bloque Nacionalista Galego e de Ciga Ensino, pois cada X metros, donde teñen que colocar as pancartas, donde se teñen que colocar os diferentes colectivos, todos eles, por suposto, do Bloque Nacionalista Galego, Galiza Nova, Erguer, Ciga Ensino. En ese sentido, pois nós lle pedimos ao Bloque Nacionalista Galego que deixe de politizar a educación e que deixe de politizar a nenos e nenas na educación pública galega.